Os primeiros días da campaña do bou de vara en Rianxo non están a dar os resultados que se esperaban. A principal especie que se recolle nesta arte de pesca é a volandeira, pero as capturas non foron as agardadas. Hai pouco produto e aos barcos cústalle moito coller os topes establecidos para esta especie, uns 50 kilos por mariñeiro e día, ata un máximo de 150 kilos por barco. O que di a maioría dos barcos é que volandeira non hai moita, e está se vendo que aos barcos cústalle moitísimo facer o tope de volandeira. Vai ser un ano un pouco duro, nese sentido de que non hai tanta volandeira como outros anos para dedicarse a outras especies como se dedicaban anos atrás. Se falla a volandeira, falla todo. No tema de bou, é máis de rastro de vieira volandeira. Se falla a volandeira, é que está fallando a campaña, casi. Porque o resto das especies son especies acompañantes que veñen para subir o vale do barco, pero a especie principal é a volandeira. Si foi aceptable o prezo medio que acadou en lonxa, que se situou en 2,80 euros. Como xa acontecera en campañas anteriores, o Pósito acordou establecer un prezo mínimo de 2 euros o quilo, e así evitar que se vendera por un valor inferior a este. Antes foi unha media, me parece que foi de 2,80 de media. Está bastante ben, a verdad, pero bueno, esperemos que haber menos este ano, que aguante un poquinho o precio, que incluso poida subir un poquinho máis a media. O 90% vai para a fábrica, nós temos moi poucas depuradoras, é algo que nos diferencia con Cambados en ese aspecto. Cambados sin temas de depuración, nós somos máis de fábrica. En canto a outras especies, a situación nestes primeiros días de campaña tampouco está a ser favorable. Centola, para a lonja que está habendo aínda, porque hai tres barcos que están vindo, porque andan a bou de man, mas andan con vetas, algúns fora, están vindo a vender aquí. Alegrámonos de que collan esta iniciativa de vender aquí. E despois, o que van dicir, tía, que cada vez temos menos, está habendo menos captura, que hai lorcha, hai soya, salmonete, temos unha variedade un pouco de todos os peixes. E o peor é que as expectativas de cara ao resto da campaña tampouco son demasiado boas, en sintonía coa perda de productividade que dende hai tempo afecta a toda a ría. Sí, isto teñen que tomar unha vez por todas a iniciativa de facer o estudio e ver a situación da ría, porque estamos vendo que ano tras ano a situación é máis crítica. Isto, como busca así unha solución, ou senón esta ría deixa de producir en general.